O Partido Popular de Cambados pide explicacións a Fátima Abal sobre as informacións que a relacionan co contrabando. As novas foron publicadas en varios medios, un deles de tirada nacional, e vencellan o seu marido cunha persoa que foi investigada pola súa presunta relación con esta práctica. Nós non facemos incido xuicios de valor, nós estamos facendo, remitindo o que está saído, o que saeu en esos medios de comunicación. Entonces, bueno, aí se fala de empresas multimillonarias no domicilio da alcaldesa, sendo ela alcaldesa, non? Entonces, e bueno, e cunha vinculación pues, un pouco peculiar, eu creo que se debe aclarar. O PP ten votos suficientes para forzar a convocatoria deste pleno extraordinario que debería celebrarse no mes de febreiro. Segundo Luís Aragunde, esta oportunidade é boa para Fátima Abal e para a vila. Hai certas cousas que creo que nos perxudican moitísimo a Cambados. Por lo tanto, pois nada, queríamos anunciar pois esta solicitud de pleno extraordinario e creo que a alcaldesa ten dereito, eu creo que lle beneficia a ela, ao Concello e aos cambadeses e cambadesas que explique e aclare esta situación. No pleno ordinario convocado para este xoves debaterase unha moción do Partido Popular na que a formación insta a reclamar a un xornal deportivo de tirada nacional unha rectificación e unha desculpa por referirse ao Club Juventud de Cambados como Fariña Fútbol Club.